Nenos de toda España van a disputar o título de campeón do torneo Polvorín Cup. A competición foi presentada no Concello de Lugo coa participación de organizadores, autoridades e patrocinadores. Tamén nesta edición, a undécima, conta co apoio da Fundación TIC. Trátase de apostar polo deporte base, polo futuro de moitos dos nosos rapaces da provincia, e a Fundación TIC estará unha vez máis o seu carón, estará o seu carón porque consideramos que esa xente nova pois é o futuro desta provincia. Gañar a undécima Polvorín Cup é o obxectivo para máis de 1000 rapaces de 40 equipos de fútbol. Volvemos ao formato de 2 días. O nivel dos equipos tamén subiu. Por exemplo, este ano participan Villarreal e Sevilla por primeira vez, que se suman pois, o que xa vin sendo habitual, Depor, Celta, Oviedo, Ponferradina, equipos da zona, co cual creo que temos un cartel moi, moi atractivo. Como en anos anteriores, a organización traballa para fomentar o fútbol base entre a poboación infantil. A fase final do torneo xogarase coa participación de 600 nenos de 16 equipos os días 25 e 26 de xuño no campo do Polvorín. Alí estará a TIC, que vai gravar os 10 partidos decisivos desta competición que se difundirán por YouTube.